Que leva do mes de Palades. A idea trata de presentar cada mes ou mes e medio un escritor que nos fale da súa obra, da súa carreira, de todo o que está relacionado coa súa obra e, por suposto, para que nos presente o seu último libro publicado. O obxectivo deste evento é redundar na difusión de Ares como polo cultural da comarca. Pois lo único que tenemos que hacer pois hoy es presentar al primer invitado, que, como digo, pois yo tengo la oportunidad de haberlo conocido también en un acto similar como este. Nació en Ciudad Real, es ingeniero de telecomunicaciones y es fundador de Gaélico, que es la primera empresa gallega dedicada a las energías alternativas. Es autor de una amplia obra narrativa que se inicia en 1972 con el libro de relatos Voltar, seis persoaxes e un fado. Cultivó también la narrativa de viajes y la novela, con obras reconocidas y premiadas como A nosa cinza e Fábula. Con Entre Fronteiras inició la llamada trilogía evangélica Memoria. Esta trilogía evangélica Memoria, a la que él luego se referirá, tiene que ver mucho con nosotros, tiene que ver con nuestro pueblo, tiene que ver, sin duda alguna, también con nuestra parte de nuestra intrahistoria, tiene que ver con nuestros antepasados y tiene que ver con buena parte de la realidad que en estos momentos comprende lo que es, pues, nuestro concello. Y es que es la memoria viva, o pretende ser la memoria viva de aquellos que en un primer momento se acercaron a nuestras tierras cun afán, sin duda alguna, evangelizador. Sin más, te cedo las gracias, Javier, y, por supuesto, agradeciéndote enormemente que estés aquí. Verán de 1999 e comecei a tomar notas dunha historia que ao principio me parecía unha interesantísima colección de anécdotas con moito de épica e que pouco a pouco me foi superando, porque xa non eran anécdotas, senón que era toda a historia dun mundo que estivera agachado, estivera oculto, como poidera parecer as correspondentes ao título dunha conferencia fría que é as novelas e a historia. Tal vez podría entrar nunha explicación de índole, digamos, entre aspas, académica, pero non é a miña intención, nin moito menos. E ademais, aquí en Ares, eso non se pode facer. A historia é a historia, a novela é a novela, e permitíase dicir que a novela histórica é unha mala solución para contar a historia. É moi curioso que di que as discusións máis longas que houbo en varias cortes constituentes foron sobre a relixión. O cal quere dicir que había mala conciencia. Por que? Porque eu son descendente dunha xente pior os talibán. Pior. Eu cando dixo isto digo, Que terá pasado por aquí? Cuánto amor e cuánto odio. Bueno, pero no me acuerdo, pero es que, ¿sabes? No me acuerdo. Sí. Aquí tienes, vete abriendo. Ah. A ver si te gusta. Muchísimas gracias. Vete abriendo. Gracias. Estoy imitando la capilla de Ares.